A festa Adorna arrancará o vindeiro 18 de xullo. Os dorneiros desfrutarán ata o 24 de xullo das numerosas actividades que se vivirán nesta 77 Singeladura. Para facer a espera máis amena, este sábado a Real e Ilustre organiza a segunda edición do Pasafanequeiras, que terá tamén un componente solidario coa paella. Quedan menos de 3 meses para que arranque unha das citas máis agardadas do verán na comarca, a Festa da Adorna. A Real e Ilustre Cofradía da Adorna celebrou este sábado unha asemblea de peñas na que se desvelou a programación desta 67 Singeladura e tamén anunciouse unha actividade coa que se queren quentar motores e que se celebrará este sábado 26 de abril, o Pasafanequeiras. O Pasafanequeiras é unha actividade que creou a Festa da Adorna no pasado. Esta sería a segunda edición. Trata de, nós chamamos unha serie de grupos de gaiteiros e levámonos polos nosos bares profesionais dorneiros, que son os que máis colaboran ca festa, levámonos para que durante un par de horas vayan tocando unhas cancións entre a xente que disfruten. E despois, ao final, pois faceremos na Plaza do Cocolucho, ali que é a Plaza de Teruel, faceremos unha foliada final. Este será o final da xornada, que arrancará xa pola mañá cunha parte solidaria para recadar cartos para o Fondo Social Dorneiro. Pola mañá teremos a paellada solidaria, que xa vimos facendo desde fai unhas cuantas singeladuras para acá. Todo iso vai destinado, non vai para a festa, vai para o Fondo Social da Adorna, co que colaboramos con outras asociacións, como a Ámbar, a Creva, a Amicos, colaboramos con elas con ese Fondo Social. Paellada solidaria que se desenvolverá na rúa Alcalá Galiano a partir das 2 da tarde. Con esta actividade, Eco Pasafanequeiras buscase dinamizar o municipio e a hostalería nun momento de actividade máis baixo. Foi unha idea que se leu para mover un pouquiño, non, o que ven sendo a hostalería de Ribeira, ahora durante o inverno, porque cando teñen pouco traballo, por desgracia. Entón, desde a cofradía nos facemos de pequenos grupos. A verdade é que está sendo moi guai, está sendo moi... A xente está colaborando moito, despois a xente, moita xente únese ao acabar o Pasafanequeiras das súas casas e veñen con instrumentos, que é o que buscamos. Está ben, porque dinamizamos un pouquinho o pueblo de Ribeira, queda unha actividade moi chula. E os nostálxicos da Adorna terán unha oportunidade de sacar do armario o seu uniforme peñeiro. Outro punto destacado na Asemblea de Peñas foi o calendario desta nova singeladura da festa. Este ano empezamos o 18, empezamos o viernes 18, cadrarnos tamén cos encontros da Adorna, e estamos moi contentos. Este ano van ser 7 días de festa, estuvemos intentando comprimirnos o máximo posible, pero, bueno, temos que arrancar o viernes. Temos que empezar o viernes 18, a ver se aguantan os corpos 7 días. Arrancarase co facho a ruta de tapas o enjalanamento ou co Dancing in the City. O sábado 19 vivirase os xogos de terra ou a canción de Tasca, mentres que o domingo baixarán as carrilanas. O luns 21 desenvolverase o Trinautlón e será a segunda proxección do videomapping que se estreará o domingo. O martes será a quenda do Maratasón, Batalla de Jallos e Gijó, mentres o mércores voarase sen motor e examinarase as novas peñas, e o 24 pecharase coas actividades tradicionais, entre elas a regata de embarcacións, a romería e o Top Secret. Non faltará a música, polo que tamén se desenvolverá unha nova edición do Rock Andorna encabezada por Manulius Dop, Orquestra Bravu Xangai, El Clan de los Impostores ou o Funquillo. O Festival Rock Andorna é o festival que nos poñemos a Adorna. Puxamos os novos grupos xa, máis as charangas, as que van a ambientar todo o que van sendo a festa durante todos os días. A ver se a xente lle gusta. Estuvamos apostando por estes grupos, que son así algúns cercanos e outros non tan cercanos, e a ver se temos suerte a xente lle gusta os grupos deste ano. E tampouco faltarán charangas como Trópico de Grelos, Low Band ou Latexo Percusión, polo que haberá diferentes propostas para todos os públicos. Nos intentamos traer sempre algúns artistas de Ribeira. E tamén intentamos potenciar tanto o tradi como o rock, o ska e tal. Nós aquí, de momento, en Daddy Yankee e nos reggaetoneros non creemos. Entón, intentamos traer así un pouco de música dese ambiente. Somos dos poucos reductos que quedan aínda sin mancharse. A Festa da Adorna vivirase neste 2025 entre o 18 e o 24 de xullo, pero este sábado 26 de abril contará coa segunda edición do Pasafanequeiras e coa paella solidaria para dinamizar Ribeira e recadar cartos para o Fondo Social.